momento, xa ambientamos coa música de falar de cine en Radio Culleredo. Abrimos as nosas crónicas cínicas e baixo ese título, pois consellos para que vostedes, se lles gusta o cine ou as series de televisión, pois teñan a que aterse, para que logo non os sigan, que son simplemente opinións de xente que nos gusta o cine e a tele, as series, o bo cine e as boas series, e non sempre é o que nos pasan polos nosos televisores e que proxectan nas salas de cine. Fernando San Pedro sabe moito de todo isto. Fernando, moi bons días. Moi bons días. Efectivamente, acabas de definir ben o que é este programa, a anti-recomendación, o sea, non vexan o que nós lles recomendamos, no, que si vexan o que poñemos mal. Vamos, teñen libre albedrío pola nosa parte, simplemente son as nosas opinións. Efectivamente. Unhas veces acertamos e outras non. Bueno, acertamos sempre porque é a nosa opinión, non? Digo eu. Pero bueno, eso é bonito, que haxa debate, que logo cando estemos nos bares, pois podamos decir, pois esta que la pusiste tú mal en la radio, a mí me gustó, e viceversa. Van a decir que vamos aos bares nada máis, Pois vale, pero a verdade é que imos pouco, eu por lo menos. Por eso, logo van a decir, no, que decían que van moitos bares, xa sabes como é a xente. Bueno, Fernando, me din que esta semana non fixeches moitos deberes, pero que sí que remataches algúns, non? Non, eu estive de apagón dende o luns pasado, xa decidí apagarme para casi toda a semana. Eu xa levaba apagado antes do apagón, pero bueno. Non, pero a verdade é que eu propoño ao goberno, a quen corresponda, os hackers, bueno, a quen sexa, que unha vez xa non vou decir a semana, pero cada 15 días que fagan un apagón destes, porque eu me pasei moi ben. Home, non tan longo, mellor, pero a que foi terapéutico en moitos sentidos. Sí, por suposto que sí. Eu estive toda a tarde no parque, co can, a xente moi animada, aquí reunidos varios grupiños ao redor dun transistor, como antiguamente cando se escoitaba o fútbol nos anos 50, non? Antes de vir a televisión, pois se reunía a xente en torno ao aparato de radio, que reivindicou a maravillosa grandeza da radio, que bueno, aquí estamos nós, non? Para seguir con ela. Home, claro que sí. Aportando o noso grao de arena neste vasto mundo das ondas radiofónicas. E, bueno, pois, mira, se disparou a venta de transistores, a pilas. Bueno, como toda a vida, coñeciches xente, ese día falaches cos teus veciños que seguramente facía anos que non falabas ou falaches por primeira vez. Bueno, os cases estiveron toda a tarde por aí de festa, nos parques. E, bueno, pois, di ti que tamén axudou que fixera moi bo día. Si chovera e fixera un día de tormenta como estes últimos, pois igual a cousa era distinta. Pero así sendo bo día, bueno, fantástico e maravilloso. Deberían facer un apagón cada 15 días. Pero coa garantía do bo tempo. Para que todos nos reiniciemos. Pero coa garantía do bo tempo, non? Sí, que eso, 12 horiñas, se queres ti, mira, de 2 da tarde a 2 da mañá, por exemplo. Eu tanto tempo non, 2 ou 3 horiñas, pero tanto tempo me parecería moito. 2 ou 3 horiñas non chegan para nada, solo para dormir a siesta. Bueno, bromas aparte e tendo en conta... De broma nada, Tendo en conta que efectivamente pues, sí que serviu para algo, aparte de para causar moitos problemas económicos, pero sí que serviu un pouco para reciclar e resetear un poquinho a actitude que ás veces estamos moi digamos transitados e traspasados por a urxencia. Claro que sí. E nos serviu un poquinho para resetear o chip, pero bueno, decías, non te deu moito tempo, pero remataches algunhas cosas que tiñas pendentes a efectos de series e de películas, non? Sí, especialmente de series. Quería ver, a propósito do apagón, pois volver a ver aquela película que seguro que recordas, que era de Trigger Effect, el efecto dominó, a película de finais dos 90, que precisamente falaba de isto, dun apagón, non? Pero bueno,
deixei, agora xa non ten sentido vela outra vez ata o próximo apagón. Bueno, sí, por qué? Para que estés preparado para ese próximo apagón. Sí. Bueno, pero si seguimos as enseñanzas e os parámetros que nos marca ese film, igual a cousa deixa de ser tan idílica como o outro día, Ollo que esta película, Elizabeth Shue, actriz con Oscar, Dermot Mulroney, Kyle MacLachlan, el detective Cooper da serie Twin Peaks, un bo reparto, Sí. Dije en serie película, esta película. Sí, película. E todos os chulos, se mal non recordo, por David Coe. Sí, pues ahora estou así facendo un pouco de memoria. Además é unha película, bueno, desta David Coe, sí, que é un dos guionistas para mí máis destacados de Hollywood, máis prestixiosos de Hollywood, e que aquí se mete un poquinho en outras lides, non? Unha película desas tareas de dirección que te deixa, bueno, desas que non te deixen diferente esta película. Sí, pois igual que outra película de efectos, non? O efecto mariposa con Brendan Fraser, que a mí tamén encantoume, é un pouquillo posterior, pero tamén unha excelente película que fala precisamente dese efecto mariposa, non? Do que todos imos falar alguna vez, de que unha mariposa aletea aquí en Culleredo, onde estamos nós, nesta emisora mismo, pode ter repercusión no despacho Val sí, de Donald por Trump. Por exemplo. Bueno, pero non nos desviemos máis do tema, que o tempo corre. E bueno, pues, como ben decías, rematei dúas series que estaban en curso. Bueno, pois con resultados un pouco desiguais. Unha xa coñecíamos, que chega a terceira tempada, pois a prestixiosa e loada frecuentemente por crítica e público, que é The White Lotus, e a terceira, a terceira tempada, e a outra, pois a primeira tempada, unha serie un pouco máis freak, con Kevin Bacon ao frente, que estreou o mes pasado, Amazon Prime, que se chama The Bondsman. Bueno, non sei por cal queres que empece. Peor, e deixas a mellor para o final. Que te parece? Vale, pois, veña, perfecto. Pois, entón empezamos por Kevin Bacon, e su The Bondsman, unha serie de 8 capítulos de media hora, 30 e poucos minutos, a duración ideal, xa o sabemos, que se estrenou toda xunta en Prime Video. Ben, parece que pouquiño a pouco imos volvendo ás novas vellas costumes de estrear todos os episodios dunha tacada con unha duración adecuada, sin habelo deseado, saliume un pareado. E ti encantado do tema, non? Porque eu encantado do tema. Apoideches logo me pode levar 2 semanas ver a serie, pero da igual, está aí. Bueno, pero vamos, xa consumiche, non? Sí, The Bondsman xa a rematei porque había que rematala, porque unha serie, en principio, simpática, que prometía, non? Kevin Bacon, bueno, eu sigo tendo presente Footloose na miña vida, moi a menudo. Non sei por qué, pero a teño presente. Eso que é unha película que no seu día me pareceu un bodrio, pero me marcou. Non sei se pa mal ou pa ben, pero me acordo moito dela, non sei por qué. Hai que ir a terapia, Sí, neste caso creo que sería digno de estudio. Bueno, pois, aparte, pois, Kevin Bacon pois sempre foi un actor, un tipo simpático, que sería un tipo que cae ben, non? Infinidade de series, de películas, de series como The Following, foi impresionante, unha serie de fai xa 15 anos, máis ou menos, 12, 15, 3 tempadas sobre o asesiño en serie que crea unha red virtual de asesiños en serie de todo o mundo. Bueno, impresionante, con James McAvoy, tamén James Purfoy, perdón, sempre os confundo, a McAvoy con Purfoy.
Purfoy, Macaboy, bueno, son de nome parecido, aínda que un é múltiple e outro non. Efectivamente. Seguro que algún dos ointes xa pillou o chiste. Sí. Vamos a deixalo así para exercer a sabiduría cinéfila da nosa audiencia. Exacto, o que un se chama un easter egg. Exactamente. Ovo de Pascua. Efectivamente. Tamén neste programa, no seu programa favorito de Radio Culleredo. Claro. Tamén temos easter eggs, que somos moi modernos aquí. Modernísimos. Bueno, pois estábamos falando de Purfoy, Macaboy, de Following, que veo a colación de Bondsman, esta serie de Kevin Bacon que estamos comentando, que, bueno, a súa premisa é tan sinxela como que un cazarrecompensas, interpretado por Bacon, of course, morre nunha das súas misións é resucitado polo mismísimo demo para cazar demonios, cazar os demos ou outros demos que escaparon do inferno e que andan pululando pola terra. Bueno, pois xa vai sendo hora de devolvelos ao seu fogar, non? Esa é a premisa. Un reparto de secundarios coa muller, que é cantante nun honky-tonk, nun garito de mala morte, non? Destes típicos de pobo americano donde sempre hai peleas, billares e rock and roll, moito redneck, un fillo adolescente, e o millor personaxe da serie que é a nai de Kevin Bacon. Sin duda, é que eclipsa o propio Bacon en moitísimos momentos. Ese robaplanos que se chama, non? As actrices e actores robaplanos. Efectivamente. Pois, bueno, o que prometía ser unha serie despiporrante, cachonda, divertida, moi de serie B, pois un pouco na onda de Ash, non? Versus Evil Dead, que chegou fai uns anos. Bueno, pois, a verdad, a min me decepcionou un pouco, básicamente, polo seu ritmo, por quizá tomarse demasiado en serio a sí misma en moitos momentos do metraxe, e non dar rienda suelta ao desfase, porque é o que pide, tanto argumental como narrativamente, como técnicamente, non? Non, intentan facer un produto que poda contentar ao freak, pero tamén ao público en xeral, non? Lles quedou un híbrido pois bastante aburrido. En conclusión, que ese é o problema. Pois sendo unha serie con 8 episodios de media hora máis ou menos cada un, que encima resulte aburrida e que non se lle saque todo o partido que se lle poida sacar, que non deixa de ser unha serie de nicho, sobre todo para amantes do fantástico ou de Kevin Bacon, ou do cine de serie B ou de terror, con toques de comedia. Non se acaba por decidir, quere contentar a todo o mundo, creo que acaba por non contentar a nadie. Se queda medio camiño, vamos. Claro, é que ese é o problema. Ash versus Evil Dead sí que xa sabía a quen se dirixía, isto é o que hai, se che gusta o compras, e se non o deixes. E foi absolutamente despiporrante. Aquí non, aquí incluso os momentos máis gore, non, de acción, pois, bueno, parece que intenta escondernos que non sexan demasiado truculentos. A ver, pero que estamos facendo? Unha serie para rapaces ou que? En fin, unha pequena decepción dunha serie que prometía moitísimo, que prometía ser moi divertida, que finalmente quedouse en auga de borrajas, non? Nunca supen o que son as borrajas, pero Pois será como unha especie de hortaliza ou verdura, digo eu, non? Non sei, pero coñezo a expresión, pero non sei o que significa, pero non sei o que son as borrajas. Pequenas contradicións que dan sentido á vida. Bueno, dice San Google que isto ven dunha antigua creencia de que pisar ou beber o caldo de borrallas podía causar embarazo e a frustración de non logralo podría ter dado orixe á frase.
É unha planta que se usa para infusións. Mira, que ben. Bueno, pues aprendendo con Radio Culleredo tamén. Claro, home, é unha sección didáctica esta. Por suposto. Non todo van ser fricadas, non? Aquí tamén intentamos contentar a todo o mundo, E levamos o como nivel, o nivel e poñemos o nivel da cultura o máximo, claro que sí. Como de Bondsman, intentamos contentar a todo o mundo, e logo nos quedamos en terra de ningures. Bueno, pues de Bondsman parece que queda así a metade. E a outra serie que viches? Bueno, pues a outra xa decía que era White Lotus, a terceira tempada, unha serie que ten unha gran virtude, o meu modo de ver. A primeira tempada, bueno, costoume acabala, pero conseguino. Bueno, máis ou menos disfrutei nas ratos. A segunda gustoume moitísimo. E esta terceira, pois, a ver por onde iban os tiros, non? Bueno, a premisa da serie, as 3 tempadas é a mesma, pois The White Lotus é unha cadena de resorts de luxo, e en cada tempada pois nos presenta unha serie de personaxes nun dos resorts da cadena White Lotus, non? Pois neste caso, nesta terceira tempada, transcurre en Tailandia. A anterior fora, creo recordar que fora en Italia, na Toscana, se non me equivoco. Xa teño un pouco lonxana porque chega unha tempada cada 2-3 anos. Bueno, pois non repite ningunha personaxe, bueno, minto, pero non quero soltar spoiler. Imos deixalo en que non repite ningún personaxe das tempadas anteriores. Vale. O que sí nos encontramos neste resort de Tailandia, pois xa digo, unha serie de personaxes co elenco pois interpretativo potente. Pois aí temos a Jason Isaacs, a Parker Posey, a Walton Goggins, inolvidable en The Shield, a Amy Lou Good, unha das secundarias da serie Sex Education, que compoñía ali un personaxe inolvidable, e aquí tamén está fabulosa. Quen máis? Hai Scott Glenn. Caramba, pues ao final ten un repartazo, non? Sí. Onde está o fillo de Schwarzenegger tamén, me parece? Están dous Nepo Babies, Patrick Schwarzenegger, fillo de e tamén Sam Nivola, fillo de Alessandro Nivola. Así que, sí, algún nome máis que se me está olvidando agora. Michelle Williams. Caramba, pero me sigues diciendo, me parece un reparto estelar, Carrie Coon. A verdade é que un all-star cast, non de primeirísima división, pero sí de competentes. A ver, sí, xente competente, vos actores e actrices, sí. Sí, sin duda ninguna. Bueno, pois nos presenta unha serie de personaxes, pois unha familia de clase alta, da que non todo é o que parece, que é o habitual nesta serie. Esa premisa de que non é ouro todo o que reluce, non? Baixo esa apariencia de bo posicionamento social, moitos cartos, pois se esconden outras cousas, non? Pois é unha familia na que o cabeza de familia, o pai, pois precisamente Jason Isaacs, Parker Posey é a esposa, de clase alta, moitos cartos, xente de negocios, pero que en realidad está empufado ata a médula, non? O sea, o que ven sendo a vida misma. Vale. E incluso está pensando no suicidio. Vale, encontramos pois unha muller negra que é traballadora dali, cuya ilusión é abrir o seu propio negocio. Encontramos a un vixiante de seguridade que, un home sencillo, tranquilo, romántico, enamorado dunha compañeira de traballo, que non o ve máis que como amigo, non?
encontramos a unha parella de diferentes edades, que é composta por Walton Goggins e Amy Lou Good, se levan 20 e pico anos, na que ela é unha rapaza dicharacheira, simpática, sinxela, e el pois é un home traumado que está nese resort precisamente porque ten unha deuda pendente, unha conta que axustar co dono do resort, que é Scott Glenn. Bueno, pois unha serie de grupúsculos de diferentes personaxes, están as tres amigas de toda a vida, unha delas, Michelle Williams, unha famosa actriz, e as súas dúas amigas, que tamén lles foi ben na vida, pero, bueno, non son moi envidiosas, pero algo sí. Sí, pero no, pero sí, ¿no? Exacto, e bueno, pues como estamos vendo así, estou resumindo moi someramente, estamos vendo que a serie pues trata temas universais, ¿no? Pues como a amistade, o amor non correspondido, o a familia desestructurada, a ilusión por unha nova vida, bueno, temas universais, todo un compendio de sentimentos e de circunstancias coas que calquera de nós nos topamos na nosa vida cotidiana, incluso na nosa mesma casa, non? Por que non? Bueno, pois esa é a premisa desta terceira tempada de White Lotus, que ten un gran mérito, igual que as outras dúas. É o que mellor, aparte de ser pulcrísima, unha serie rodada con alto presuposto, técnicamente perfecta, non se lle pode poñer unha pega, nin técnica nin artísticamente. Sin embargo, parece que non conta nada, pero o está contando todo e encima te entretés. Que máis queres? Mira, che iba a preguntar, porque a mí me fala todo o mundo dela, pero como que me dá pereza. Recomendas entón, antes desta terceira, ver as dúas anteriores, supoño? Sí, aínda que a máis complicada de ver é a primeira, é a máis complicada. Eu si teño que prescindir dunha, prescindo a primeira, pero é importante vela unha para ir coñecendo as características da serie. Bueno, e outras cousas. Eu recomendo velas en orden, pero velas, porque aínda que non sexa, non estamos ante unha serie de acción, nin estamos ante unha serie de suspense, nin nos vai sorprender o final, bueno, en fin, e eso que desta terceira tempada, algo leí por aí de que hai, bueno, a certa parte da crítica non está nada contenta co final, o episodio final desta terceira temporada, episodio que por outra parte dura 1 hora e media. Caramba. E bueno, o resto dos episodios son de 1 hora, entre 55 minutos e 1 hora. Vale, pero bueno, ben levados, aínda que xa digo, a primeira tempada é a máis difícil de ver, pero eu vos recomendo deixar de vos levar. É unha serie para pensar, para concentrarse nela, bueno, facer as túas propias conxeturas, analizar os teus propios sentimentos, ese pensar que farías ti nese caso. Bueno, é ese tipo de serie, non? Unha serie para ver e analizar, e pensar. E bueno, mira, de vez en cando tamén ben, unha cousa así. É dicir, como unha serie de apagón. Pois máis o... Para resetear. Podemos chamala así. Para resetear. O que pasa que como haxa apagón, a menos tamén. Claro, bueno. Efectivamente. No móvil sí que hai cobertura. Efectivamente. Bueno, pois con The White Lotus e con The Bondsman, dúas recomendacións para pois facer ese pequeno apagón noso propio, facer unha parte e disfrutar dese tempo de lecer que teñamos pois vendo unha boa obra audiovisual, neste caso series, que seguro que a lo mellor tamén nos aportan. Eso é o que buscamos, e para eso temos e contamos sempre coa opinión cada martes aquí en Radio Culleredo de Fernando Sampedro nas nosas crónicas cínicas. Fernando, gracias. A vos un enorme placer, e o xoves volvemos a falar de rock and roll. Exactamente. Larga vida ao rock and roll. Un saúdo, grazas. Oh yeah.